O concelleiro de Cultura, Manuel Sanmartín, estivo esta tarde no programa desta canle as tardes de Anxo. Alí quixo destacar a gran participación cidadá na organización das festas patronais que comezan mañá. Este ano contamos coa participación e colaboración de moitas entidades e de moitas persoas que desinteresadamente pois veñen colaborando coas festas, coa Fundación Cultural e con Cultura, para organizar unhas festas que o povo se merece e que o povo quere. Bueno, mediante a participación cidadá e de empresas, como diría que foi a súa colaboración? Xa digo, foi unha colaboración, desde logo, que moi positiva, a nosa valoración, desde logo, que non pode ser de outra maneira. Sí, porque comentábamos, bueno, comentouse en diversos medios de comunicación e incluso nós nesta casa, na televisión tamén, no roda de prensa quedou que, por exemplo, a través do petitorio, pois que se puido saber non de que a xente estaba metida coas festas, non? Exactamente, ocorreu unha cousa que, eu non sei, non teño moita experiencia organizando estas festas, pero me contaban que nunca a xente dicindo a ver onde teño que ir para dar a miña aportación, porque no momento en que pasaron os que fixeron a recaudación non estaban nas casas e querían saber a donde tiñan que dirixirse. Bueno, a aportación cidadán pois foi moi positiva, pero despois tamén a dos comerciantes tamén foi positiva. A dos comercios xa foi a primeira que se fixo e logo nos dou moitos ánimos e penso que incluso tamén animou a cidadanía a que xa que os comercios colaboran, que evidentemente son en teoría os máis beneficiados das festas, entre comiñas, pero bueno, de alguma maneira, pois foi moi positiva e logo non temos máis que darlle as gracias e decir que este é o camiño que empezou este ano de organizar desde o Concello, desde Cultura, coa Fundación Cultural, as festas, e pensamos que é o camiño, porque nos povos xa de certa entidade, pois como se ven facendo xa. Sanmartín destacou algunhas das actividades que terán lugar nestas festas sen grandes eventos. Vamos a ver, é unha programación que non hai grandes eventos, sobre todo de pago, o que hai é todo de vale, todo gratuito, pero penso que hai para todos os tramos de idade. Todos os días, a partir das 4:30, no mesmo sitio, na Plaza do Mercado, haberá actividades para nenos, todos os días, os xoves, venres, sábado e domingo, ás 4:30, hasta as 9, hasta que, en fin, hasta unha hora prudente para os nenos. Haberá tamén actividades para, o sea, cousas para maiores, como as bandas de música, e despois haberá animación na rúa todos os días en todas as rúas da estrada. Sabemos que a rúa principal pois é a que soporta, entre comiñas tamén, a maior carga de eventos, é a Plaza do Concello, pero despois todas as demás rúas van a ter grupos de gaitas e charangas todos os días, a mañán e a tarde das festas. Vai haber pois actuacións polas calles, aí é onde entra isto, pois o das charangas, digamos. Charangas e grupos de gaita todos da estrada. O sea, invitamos a todos, chamamos a todos para que todos podan participar. O sea, todos os grupos de gaitas da estrada, máis charangas daqui da estrada. Exactamente. E incluso creo que tiñan unha charanga que era de fora, pero que estaba composta por xente da estrada. TNT, que fundamentalmente son xente da estrada, non? Inda que a residencia a teñen fora da estrada, pero bueno, eso. Despois, bueno, eso xa vai ser ao largo de todos os días, non? Todos os días. Pero despois tamén vai haber... Algún día vai haber repe, o sea, vai haber 2 charangas e 2 grupos de gaita, que é o sábado. Despois, bueno, tamén vai haber pois diversas actuacións, é diso, non? Si, bueno, despois hai o primer día, os xoves, pois hai a batalla de bandas locais de rock, o venres é o concerto de Sidoní, o sábado é o concerto de Susana Saibane, e o domingo, bueno, o domingo xa é o fuego, xa é como a todos os anos. A parte, bueno, o domingo tamén hai o concerto da Coral Polifónica, que vai a facer o mesmo concerto que fai de ópera Zarzuela, neste caso só Zarzuela, que fai a fin de ano, vai a facer tamén na Plaza do Mercado, ao aire libre. É unha nova experiencia, a ver como sona a coral coa banda fora nun espacio aberto.
Despois xa no sector máis nocturno vamos a ter esas dúas grandes actuacións como son a do grupo Sidonie máis a de Susana Seivane, pero despois tamén contaremos co típico de todas as festas que son as orquestas, as non? orquestas, unha de Santander, outra de Madrid, en fin, para variar un pouco, para ser algo novedosos. Despois tamén hai a tamborilada dos bloquiños, que é unha actividade tamén nova, que nunca se fixo, que vai a empezar sobre a 1 da mañán por as distintas rúas non céntricas da estrada, e ás 4 da mañán chegará á Plaza do Concello, onde contamos con que participen tamén os cidadáns, moita participación tamén para que tamborileen ali como que queiran durante 5 minutos só, durante 5 minutos, porque despois a xente tamén ten que dormir. Sí, por suposto, non? Inda que os que viven ali alrededor da Plaza do Concello vexo yo difícil estas festas, pero se non lembro mal, incluso nalgún cartel puiden ler que se te acercabas coa túa sartén, coa túa cacerola, que incluso creo que habría un pequeno agasallo. Sí, hai agasallos para que se acerque ali a participar na tamborilada. Tamén quixo destacar o gran número de actividades deportivas que terán lugar. Sí, despois hai, eu quero destacar, estaba esperando, a implicación da Concellería de Deportes, e máis do seu técnico, tamén en programar actividades de tipo deportivo todos os días, polas mañás, polas tardes, normalmente polas mañás, hai actividades deportivas tamén para todos, incluso o canicross, é un rocódromo que se vai instalar tamén. Penso que vai ser algo que vai atraer moita xente, non? O canicross, así un poquinho por encima, en que consiste esa actividade? É un cross de cans. Pero polas rúas da estrada? Polas rúas, sí, vamos a facer, creo que é por Justo Martínez e por Serafín Pazo, por aí cerquiña, polo centro. Despois tamén hai unha prova de habilidade que se vai a celebrar ali, todo no entorno da Alameda e da Plaza do Concello, todo eso, non? Despois, digamos que diversas actividades deportivas, como pode ser a exhibición de natación sincronizada, os 3x3, a carreira popular, os 3x3, hai moitísimo o programa. Penso que todo o mundo nas súas casas recibeu por correo un trítico onde ben explicado todo. Quixemos que todos os veciños da estrada daqui, do núcleo da vila e máis do rural, pois tiveran unha información exhaustiva da programación para que poden asistir a aquilo que lles guste, porque ao fin e ao cabo estamos en festas e é para disfrutar. E tamén quero destacar tamén que, por exemplo, o que falabas ti da natación sincronizada, hai diversas escuelas, diversas empresas que se dedican a actividades de tempo libre, gimnasios, bailes e tal, que tamén participan todas elas. Hai unha casa de xoguetes, Don Dino, que tamén participa, organiza dúas actividades tamén de xeito gratuito, poñendo premios e poñendo xoguetes á disposición dos rapaces. O sea que, o que eu dicía ao principio, moita participación de todos os sectores que de alguma maneira teñen algo que decir nas festas. O concelleiro destacou tamén o aumento do coeficiente da subida á estrada que se disputará 2 días este ano. Despois non se nos pode esquecer un dos platos fortes destas festas, que ademais é novidoso, non? Que temos 2 días de subida. Exactamente. Eso é a parte, non? Porque subeu de categoría ao nivel 7, todos ten 2 días, ten o sábado pola tarde e o domingo pola mañá, non? Vai haber entrenos, prova e outro día tamén. Xa a partir o que se chama o parque aberto vai estar detrás da estación de autobuses. Ele poderase ver xa desde o sábado ás 9:30 da mañá, xa vai haber ali coches para que todo aquel que queira observalos, pois xa van a estar ali.